últimos retoques no Museo Interactivo da Historia de Lugo. Este será o escenario a partir de mañá do terceiro encontro a xenda feminista galega Cuarta Ola organizado polo foro feminista Maruxa Mayo. O espírito destos encontros é un pouco crear unha rede entre as, as organizacións feministas de toda Galiza, eh, vermonos entre nós, tamén darnos eh, pois, confianza e, e axuda. A primeira das mesas redondas comezará a partir das 10 e da mañá Coa mirada feminista é necesaria tamén na diversidade funcional en a saúde. Un tema do que falará... Marisol Bravos López, que é loitadora dende de sempre como muller e, e, e con diversidade funcional, e, pertenecente ao, ao Foro de Vida Independente, e creadora de auxilia na nosa cidade, todo un símbolo desa de loita. No? A continuación, María Jesús Mobella Fernández, falará da saúde das mulleres e do tratamento de doenzas específicas dando paso á segunda das ponencias que xirara en torno á abolición da prostitución. Paula Fraga, que tamén é da nosa cidade, pois nos vai a falar da, dos aspectos xurídicos da prostitución, tamén do camiño ou as propostas que hai que seguir e que hai que propoñer para conseguir a abolición da mesma e, ademais, tamén vai a poñer en claro algunhas estrategias que se están utilizando. Un encontro no que tamén haberá oco para os debates e que reunirá en lugo a unha dúcia de colectivos feministas de toda a comunidade. Doce entidades que poñeran o punto e final a xornada cun traballo conxunto en prol da creación da Axenda Feminista Galega. A nosa pretensión é acabar redatando este documento de traballo en outro máis simplificado que chamamos a Axenda Feminista Galega e presentala ás distintas formacións políticas para as próximas eleccións autonómicas. O Concello de Lugo colabora con este encontro cun obxectivo que se poida debatir. Neste caso, hai tres mesas redondas interesantísimas nas que participan mulleres no eido da discapacidade, no eido da prostitución e da trata, mulleres profesionais e mulleres con moitos conhecementos para poñer en riba da mesa pues, aqueles aspectos que se deben seguir debatindo para conseguir que esa teoría feminista real seña efectiva e consiga por fin esa igualdade tan desexada por todas as, as feministas. Lugo será mañá a capital galega do feminismo. A necesidade de entender o que é a igualdade para rachar co desequilibrio social, co fin de avanzar e progresar loitando por unha sociedade mellor.